Bo día, bo día, bo día. Pola beira do río Chicos. Cantaba un sapo e no cantar dicía: ai que chopapo, ai que chopapo, ai que chopapo. Pola beira do río cantaba un sapo. Pola beira do río cantan dous grilos e no cantar dicían: ai que te pillo, ai que te pillo, ai que te pillo. Pola beira do río cantan dous grilos. Pola beira do río van tres ratiños, como se queren tanto, danse cariños, danse cariños, danse cariños. Pola beira do río van tres ratiños. Pola beira do río van catro gatos, como son presumidos, calzan zapatos, calzan zapatos, calzan zapatos. Pola beira do río van catro gatos. Pola beira do río van cinco vacas, como non comen herba, están moi fracas, están moi fracas, están moi fracas. Pola beira do río van cinco vacas. Facer o berro de Munch, que é un cadro precioso. Eu non son un ser humano. Ai, que medo! Ai, que susto! Ai, que terror! Eu son unha árbore. Ai, que ledicia! Meu papá era un carballo que estaba triste porque as súas amigas arderan nun terrible incendio. Papá chorou que éronlle as pelotas e dúas botas que non lles gustaba a guerra fuxiron dos pés do soldado, porque a guerra é... A guerra é... Os nenos de Celeiro lle dicen ao mundo que a guerra é... Coita Siria, Irak e Palestina, a guerra é... Entrar un conto. Tu viches entrar un conto? A ver, vou mirar, neniño, que de ti non me fío moito. Ai, que bonito! Un aplauso para o noso pescadorciño de cos. Ahora, atención, neniñas e niños, vou falar moi baxiño para que non se enteren as profes, que senón bótanme do colexio. Que xa me botaron de sete coles. Sabedes que fago cos contos do río Miño? Falade baixo, queredes que vos lo diga? Non lle digas ás profes, vale? Os contos, os como. Queriño, que o río quería mar, remando, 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 un pouquiño para diante e outro pouco para... Un día topei unha xacia, unha unha Ela moi triste está. Alguén ensuciou o río e non para de xo. Mirade, neniños, todo remando. Eu fun na miña barquiña, todo o lixo recollín. Ela empezou a sorrir e púxose a falar. Chámome Xacia Lubí. Ña. Ña. Chámome Xacia Lubí. Son a que das caricí. Se o río e o mar queredes cuidar, en vez de lixo tirar, a natureza tedes que acari. A natureza temos que acari. Imos aí todos. Ah, ah, non o podo creer. Unha xacia bonita tamén. Sabedes como chaman en Asturias? Xanas. Xanas. Oye, todos aí. Eu era un vaqueriño que o río quería mar. Remando, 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 un pouquiño para diante e outro pouco para... Un día atopei unha... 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 Ela moi triste está. Alguén que cruzou o río e non para de chorar. A ver como chora, bonita. Di... "Ah! Ai, que susto me deu!" Remando, remando polo río, un lobo topou bebendo na auga que se. Se chamaba Lobiño Luís, empezou a falar con el. Hola, Lobiño Luís, que tal estás? Niño, os lobos non din nin ben nin mal, solo dicen au. Vamos a ver, topou o Lobiño Luís, que tal estás? Ah, xa pasou! Me dice que está mal, que a auga do río sábelle mal. E logo que lle pasou ao lobiño? Está moi sucio o río. E que máis pasa, lobiño? E logo que pasa? Ah! Ai! Ah! Podemos facer algo por salvar o río? Ah! Queredes salvar o río? Queredes salvar o mar? O lixo temos que recoller cun cestiño de sanguero, luviñas todos. Un papeliño para o cestiño, outro papeliño para o cestiño, unha latiña para o cestiño. O río está enamorado das árbores, dos amieiros. Vamos a plantar unha árbore. Semente. Semente. Buraquiño. Buraquiño. Tapadiño. Tapadiño. Regadiño. Regadiño. Arboriña. Arboriña. O río estaba contento porque tiña moitas árbores todo gracias a Lobiño Luís. Lobiño Luís, que tal estás? Como dice Lobiño Luís? Sabedes o que dixo o Lobiño Luís? Que no. Non vales que se quere comer aos profesores. Mira, vaste comer aos mestres, pero os comes a abrazos. Vaiste comer a abrazos e bicos os todos. Vale, é que é unha chamada moi importante, vale? Falado sei que me chaman polo móvil. Dígame. Non, niños, non vos diades que é un aparato de última tecnoloxía. Eu con este móvil falo cas obreiras. Si vades no río Miño, a ver se un día vos levan ao mestre dende Ourense a Vigo. Veredes que hai moitas árbores que se chaman sobreiras. Escoitade que falan comigo. No! No. Non o podo creer. Sabedes que dixe? Que un traniño se meteu no río Miño. Queredes axudalas? Dice? Estades seguros? No. Tiro por el? No. Cuidado, cuidado que ves aí, eh? Estás seguro? Sí. Tiro por el? Sí. Dá medo, eh? A ver. Cuidado, niño! Cuidado, niño! Que me quere comer? Cuidado. É o trasniño do lixo, quere tirar lixo no río Miño, despois vir aquí á praia de Covas e no río Landro e na praia de Arén tamén, en Celeiro tamén. Cuidado como lle tienes que dicir así. Non tiren lixo, como lle vamos a decir? Cuidado. Para no lixo, pois cállase todo, vai onde unha erva e dille, erva alí pa atrás no do lixo, que dixo erva? Non tiren lixo. Como dixo? Non tiren lixo. Vaca come erva, que dixo vaca? Non tiren lixo. Pau bate na vaca, que dixo pau? Non tiren lixo. Lume queima pau, que dixo lume? Non tiren lixo. Auga, pau, lume, que dixo auga? Non tiren lixo. Vai falar con vos, eh? Silenciado polo... Ahora xa veredes. Cando vayades á pediatra, o pediatra vos vai poñer aquí, pois vai dicir: ai, oh, neniña, sabes que tes un río no corazón? Ai, oh, neniño, tes un río no corazón. Vades ser moi felices toda a vida e ter moita saúde. Xa pude dicir, levamos un río no cor, eh? Internet. Oye, marca aí. Ponlo na orelliña o teléfono. No, ao revés, neniño. Dille, hola, sobreiras. Hola, Bos días. Buenos días. Chámome Paula. Chámome Paula. Son de Celeiro. Son de Celeiro. Podedesme mandar un poquiño de música do río? Podedes mandar un pouco de música de Celeiro? De Celeiro do río Miño. Que te dixeron? Que sí ou que non? Que sí. Bien! Falades. Estamos todos preparados? Todos de pé que vamos a bailar. Ímonos agochando así, falando baixo, pero sin sentarse. Vaqueriño, xa chegou, vaqueriño, xa está aí, un contiño, vai pescar. Cónenos deste lugar.